Pois o meu ollo consello é que á hora de rodar hai que disfrutar e tes que pasalo ben rodando. E se non hai certo disfrute, se non hai unha conexión chula co que estás poñendo diante da cámara e co que está pasando diante da cámara, hai algo que non funciona, hai algo que replantexar porque ten que haber ese disfrute, ten que estar ese goce, se non se pode manexar o que pasa diante da cámara.